átomos a punto de se fusionar, pelexándose por ser os primeiros en chegar. Nada está baixo control, todo pode suceder. Esta guerra nuclear, imposible de evitar. Se somos doentes, máis ou menos graves. Estúdanos, tócanos, explícanos o que nos acontece. Fannos milleiros de probas para procuraren a causa do noso mal terrível. Analízanos, bátenos, viólannos. Trátanos como nenas e nenos e mátanos como cans. Cadelas. Polo días, ódienos e na noite cómpranos. Instamos ao goberno galego, a administración galega e estatal, que implementen políticas activas que eviten a lesbigaipí transfobía, que feitos como acontecidos en Vigo, o asesinato de Xulio e Aldani, os máis recentes na Coruña, hai pouco tempo, non volten a acontecer. Ningunha agresión sen resposta, como di a máxima do feminismo. Mas con todo, non poden con nós. Continuamos aquí a rompernos o silencio e a resistirnos á violencia, a dos golpes e a das palabras, con rabia, mais con pedagogía, a tecermos unha plataforma que nos manteña en pé. Continuamos aquí, mal que lles pese. Activistas trans de todo o mundo e diferentes continentes e cidades voltamos a sair da rúa para demandarnos a despatologización trans baixo o lema "As identidades trans non son unha doenza". Denunciamos que aínda hoxe, en pleno século XXI, as identidades trans, transexuais, transxénero, travestis, continúan como presentes como incongruencia de xénero, o trastorno de transvestismo, no recén publicado esbozo DSM-5. Exiximos a descatalogización dos trastornos de identidade de xénero dos catálogos internacionais de doenzas e loitamos polo dereito a decidirmos con autonomía sobre os nosos propios corpos. Lembramos que a despatologización non pode implicar en caso algún que as persoas trans perdan os seus dereitos en canto a saúde. Exiximos unha atención á saúde trans específica públicamente coberta. O dereito á identidade de xénero e a cobertura da saúde pública para as persoas trans son dereitos humanos fundamentais e non deben ser excluintes. Reivindicamos o dereito a un recoñecemento legal do nome e xénero escollido sen necesidade dun diagnóstico e tratamento médico, hormonal ou cirúrxico. Transexualidade non é enfermidade. Transexualidade non é enfermidade. Transexualidade non é enfermidade.